Rueda modifica a axenda do Parlamento por irse de vacacións. Así de claro. Unha vez máis, pon os seus intereses persoais por diante da cidadanía e da institución que representa a todos os galegos e as galegas. Xa o fixera antes. Retrasou a súa toma de posesión para ir á boda de Almeida. E agora, repetimos. Sí, xa sabíamos dende xullo que o primeiro pleno deste mes se ia atrasar pola axenda de Rueda. E agora sabemos que esa axenda eran vacacións vinculadas con 25 anos de asuntos privados. Agora tenta xustificalo dicindo que non puido descansar polos incendios. De verdade, en xullo xa sabían que íamos ter a peor vaga de lumes. Non, señor Rueda, non. As vacacións non están sobrevaloradas. É absoluta e radicalmente falso que a modificación da data deste pleno teña nada que ver coa axenda do presidente da Xunta de Galicia. Isto simplemente é noxento, é indecente, é a constatación do uso da mentira, da manipulación e do bulo como ferramenta política. Lamento moitísimo que se utilice a vida persoal de calquera para intentar non se sabe moi ben que, porque realmente foi patética a utilización dunha información